Teño un gato, teño unha gata, ou teño un cachorro ou unha cachorra, e hai un intre da vida onde vou ter que decidir cando esterilizar, e vou escoitar opinións distintas acerca do tema. Pois ese vai ser o tema do día en Veterinario de Familia, nos canle daqueles que sentimos que os nosos bichiños son tan importantes que forman parte da nosa familia, onde tes o teu veterinario de confianza en YouTube. Mua, Guillermo Campos. Mirade, o certo é que cando facemos a esterilización, esa operación pois, fai algúns cambios no corpiño dos nosos bichos. Quero dicir, fai cambios no seu metabolismo, fai cambios tamén na propensión a padecer determinadas enfermedades e pode afectar tamén ao seu patrón de comportamento. De maneira que temos que ter en conta todas estas circunstancias para decidir cal é o intre ideal. Para facer un esquema que sexa máis doado de entender que saibas o que te interesa en función de se tes un gato, unha gata, unha cadela ou un can, pois imos facelo así. Empezamos pola cadela. Mirade, na cadela hai unha cousa super interesante que é que esterilizarla de nova sirva para previr os tumores de mama e todas as enfermedades que teñan que ver co aparato reproductor, que son frecuentes. Para que vos fagades unha idea, unha cadela que non operes de nova ten cerca un 50% de posibilidade de terminar facendo tumores de mama que moi frecuentemente se terminan convertindo nun cáncer. De maneira que cantos máis celos teña pasado unha cadela, máis probabilidade hai de que lle pase. Pois guai, operámola antes do primeiro celo. Claro, pero resulta que se non tuvo ningún celo, a probabilidade de que unha complicación posible que teña despois incontinencia urinaria que perda gotiñas de pis é maior. Entón, cal é o momento ideal? Esperar a que lle empece o primeiro celo. Isto é opinable. Por exemplo, en Estados Unidos, a sistemática é operalas antes do primeiro celo. Eu creo que hai que valorar cada caso, e en todo caso, para min, vale a pena, sobre todo se é unha cadela dunha raza predisposta, sobre todo cadelas de razas grandes, as boxer, por exemplo, teño visto varios casos, as mastinas. Eu sí que vos recomendaría esperar, non fai falta que pase o celo entero, pero por lo menos que lle empece o primeiro celo. E dis, bueno, pero, vale, 50% posibilidades de que enferme, pero 50% de que non. Bueno, eu ainda así, se non tedes pensado que a cadela se mama nunca, home, a ver, pero cal é o interés de que o pase mal durante o celo, de que che veñan os machos, che den a paliza, de que un día un chamonte, de verdad. Vale, despois vas ter que controlar o peso, porque vai ter tendencia a engordar. Eso pasa nos 4 exemplos. Pero bueno, pero eso axuda o teu veterinario, non te preocupes. A recomendación para a maioría dos casos sí que é operar. Segundo exemplo, pois as gatas. Pois mirar, as gatas é bastante diferente. Primeiro, porque as gatas o primeiro celo non o van ter unha idade determinada, sino que o van ter, pois unha vez que pasen dos 4 ou 5 meses, cando empecen a aumentar o número de horas de luz do día, as xaneiras. Cando gravamos este vídeo estamos en plenas xaneiras, na roda viva, como se decía antes. Pois mirade, nas gatas o tema da incontinencia é prácticamente inexistente. Tamén é certo que teñen moito menos risco de ter tumores de mama. Agora, cando os teñen, prácticamente sempre son malignos, así que moito cuidado. Vale, entón diste, bueno, pero se a gata non vai enfermar, bueno, xa, pero que a probabilidade de que quede preñada sin que ti queiras é moito maior. Porque non sei que teñen os gatos que escapan moito máis. Claro, pero a miña de piso non sai nunca. Inda así. Agora temos unha legislación que te obriga a terla esterilizada antes de que cumpla 6 meses, salvo que declares que é un animal para a reproducción. Ti verás, ou te faz criadora ou esterilizas a gata. E como a normativa nos di que antes dos 6 meses, axústate a eses 6 meses. Porque a min facelo antes non me mola demasiado. Poder pode ser, pero gústame que o animal se teña desarrollado o máximo posible. Cos gatos, pois o relato é bastante parecido. A ver, como norma xeral, non pode haber gatos sin esterilizar que teñan acceso ao exterior. No! Quedou claro? Non pode ser que estén nacendo gatiños ventureiros que ninguén quere e que teñen mala calidade de vida. O gato non é un animal silvestre, é un animal doméstico. Ten que ter casa, ten que ter familia. Quedou claro? Esteriliza o gato, narices.
antes dos 6 meses, quedan esos cans. Bueno, no caso dos cans, bueno, sempre se pode escapar un can e tal, pero bueno, en xeral son máis controlables que os gatos. A legislación non nos obriga, certamente, conozo moitos cans de interior que non nos podemos pasear todo o que nos gustaría, e na práctica tamén a ganar peso. Nos cans, a recomendación de esterilizar ven moito según conforme o seu comportamento. Quero decir que esterilizarlos pode tranquilizarlos un pouco se iso nos interesa. Esterilizarlos pode restarlle agresividade se iso é un problema. Nos machos, nas femias é ao revés, pode incrementar a agresividade. E no caso dos cans, o tema da cuestión da saúde non está claro que sexa beneficioso. De feito, por exemplo, ten máis probabilidade de ter cancro de próstata un can esterilizado que un can non esterilizado. Claro que o can esterilizado ten máis probabilidade de ter quistes prostáticos, infeccións prostáticas e hiperplasia benigna da próstata, que en que se chame benigna non é tan benigna. Pero ainda así, nos cans, para pensalo, na maioría dos casos, quizás esa maioría, eu creo que na maioría dos casos a recomendación vai ser que non, pero recordar, aquí é bastante interesante como non, que a decisión a tomedes pois con alguén que conoza, particularmente que o profesional máis indicado vai ser pois o vosso veterinario. Eu xa sei que falo moito de veterinarios nesta canle, pero que esta canle é veterinario de familia, pero o que tedes aquí é o vosso veterinario de confianza en YouTube, Guillermo Campos. Que vos quere, biquiños, ata o próximo vídeo. Recordad darlle un like, a pesar de que vos riña.